Vamos a convertir pisos que para os xóvenes son un luxo e para os promotores unha carga en bens de compra e venda rápida. Trataremos de que quenes fagan negocio esta vez non sean só as empresas que están pasando apuro neste momento, sino fundamentalmente os galegos que necesitan unha vivenda. E por iso vamos a apoiar que esos pisos teñan un prezo máximo fixado conforme a unhas tablas en función das súas características. É unha oportunidade e esperemos que promotores, concellos e xunta encontren no marco desta nova lei un camiño no que avanzar para acceder a unha vivenda que deixe de ser un luxo e volva a ser para todos, como sempre, un dereito.